Galicia converteuse en 2020 na primeira comunidade autónoma en aplicar a gratuidade de todas as escolas infantís para todas as familias con 2 ou máis fillos. Foi no curso 2022-2023 cando esta medida se ampliou ao 100% do alumnado e hoxe, 5 anos despois dos primeiros pasos da iniciativa, son máis de 32.000 as familias que poden acudir a unha escola infantil sen pagar nada pola atención educativa dos seus pequenos, independentemente do lugar no que vivan ou a titularidade da escola que elixan para a educación dos seus fillos, pública, de iniciativa social ou privada. Coa gratuidade destes centros, Galicia converteuse nun territorio de referencia no conxunto español a través dunha estratexia de atención ás familias exemplar para outras rexións. Non só a comunidade foi pioneira na posta en marcha da medida, senón que hoxe goza dunha posición de liderado absoluto nas cifras de escolarización do colectivo de 0 a 3 anos. En termos cuantitativos, isto tradúcese en case o 65% dos nenos e nenas desta idade matriculados nalgunha escola infantil do territorio galego, o que supón 15 puntos máis que a media estatal, equiparada a niveis de países europeos de referencia en políticas sociais. Para este obxectivo, a Xunta financia o 100% da iniciativa, destinando 65 millóns de euros de fondos propios que fan posible a gratuidade, coa que as familias galegas acadan un aforro de máis de 3.000 euros por fillo.